A palestra de hoxe vai nadar, é dicir, Ricardo Gurriarán Rodríguez, o do apellido non é unha cousa, que hai unha relación, non? Vou facer un pequeno repaso polo traballo de Ricardo, é dicir, que en principio é licenciado pola INEF, Universidade Politécnica de Madrid, e é doutor en Historia Contemporánea pola Universidade de Santiago de Compostela, non? Con unha tesis sobre investigación científica en Galicia entre 1900 e 1940. Ten unha obra escrita moi significativa e moi variada. Así, por empezar, ten varias obras sobre empresas e empresarios galeguistas, como Enrique Peinador, de Mondariz, ou Ovella Vidal, que foi o empresario que constituíu a empresa Celtia, de produtos químicos sanitarios, fitosanitarios. Despois ten algunhas obras sobre os movimentos sociais e cívicos, en concreto sobre Inmunda Escoria, sobre a Universidade Franquista entre o ano 39 e o 68, ten un sobre asociacionismo cultural en Galicia, dende o ano 61 e 75, e outro sobre asociacionismo cultural na Coruña. E aparte fixo unha exposición, creo que de Fundación de Marzo, no? Sobre o movimento a revolta estudiantil do ano 68. É dicir, había o Sindicato Democrático de Estudiantes, había feito un documento, unhas 20 follas reivindicativos sobre eso. Podo decir que eu pasei un par de días dándolle ao rodillo nunha vietnamita, imprimindo aquí na Coruña ese documento, non? E o que me parece interesante é dicir que Ricardo é valdeorrés e ten unha obra escrita moi importante sobre temas valdeorreses. Unha delas, a primeira que vou citar, é de prerromanización ao Wolfram, sobre as explotacións mineiras do ouro, do Wolfram, na comarca de Valdeorras. Ten unha obra sobre Gonzalo Gurriarán, médico valdeorrés, represaliado, e creador do grupo montañeiro Pena Trivinca. Ten unha edición facsímil, precisamente da revista da Pena Trivinca, e o que nos trae aquí ten unha obra que creo que é unha obra canónica e fundamental sobre a vida de Florencio Delgado Gurriarán, que Florencio Delgado Gurriarán, vida obra de un poeta valdeorrés, republicano e galeguista, que é o tema que nos trae hoxe aquí, o traemos aquí para falar sobre Florencio Delgado. Ten varios premios, ten unha investigación Tertuliano Arbella do Instituto de Estudios Valdeorreses, da Crítica de Galicia no 2007, e Luís Peñanovo, de 2015, dedicado a investigadores que traballan a prol da lingua galega. Me parece unha cousa interesante é que toda a obra e o traballo intelectual de Ricardo está sobre personaxes, temas e historias galegas, de Galicia. É dicir, un home que traballa a prol da cultura deste país. Iso me parece que é moi interesante. Parte da súa obra realmente pódese consultar en internet, algunha delas, abarca parte dos libros, revistas, comisiario de exposicións, en fin, organización de congresos, etc. Ben, a obra, o que nos trae aquí é precisamente Florencio Delgado, que a obra, me parece unha obra primogenia sobre Florencio Delgado, unha obra canónica fundamental, porque trata a vida de Florencio Delgado dende Córgomo a súa morte en Estados Unidos. As vivencias personais de Florencio Delgado, deste home, tan relatadas en detalle, súas relacións familiares, súas relacións co grupo Galaxia e o piñeirismo, en fin, a construción da súa obra poética, aparece no libro dunha forma moi detallada e exhaustiva, non? A parte deso, pois aparece tamén o funcionamento da súa obra, é dicir, Florencio Delgado era un home que reconstruía continuamente os seus poemas, ou por lo menos parte deles,
intentando buscar un galego máis exacto, máis... Entón, pois, na obra, dicir, Ricardo incluso pon en paralelos dos poemas, o poema inicial e o poema final, non? O cual é moi interesante para estudiar a obra de Florencio Delgado. E despois tamén fai un pase sobre a evolución política e a militancia de Florencio Delgado no Partido Galleguista, non? Que eu, dicir, ás veces, dicir, quizás é un detalle, non? Dicir, o título da obra é Florencio Delgado, republicano e galleguista, non? Valdeorrés, republicano e galleguista. Dicir, dicir, quizás con un pouco atrevemento diría é nacionalista, non? Diferenciaría un pouco a postura que el expón tamén en algunha parte do libro nas diferencias que Florencio Delgado podía ter dicir, como tuvo o Partido Galeguista no exilio, dicir, co nacionalismo, co galleguismo que había en aquel momento no interior do país, non? Que era a xente de Ramón Piñeiro e o Grupo Galaxia, non? Aí había certa disquisición, non? Pero o que me parece interesante do libro, e creo que é que trata Florencio Delgado non como un personaxe que fai cousas, non? Sino como un home, dicir, como un home completo, con unha idea fundamental, que é o amor a Galicia, o amor á súa patria e a defensa da súa patria desde un punto de vista, como é o título del libro, republicano, democrático, nacionalista. Nada máis. Vos deixo con Ricardo. Pois, nunca escoitara un currículo tan extenso, a verdade. Bueno, quedan moitas cousas fora. Grazas polo agarimoso introito. Pero, bueno, o que nos trae aquí, eu, antes de nada, agradezo a persoa de Emilio, que foi a ponte para estar hoxe aquí, a Alexander Bóveda, polo labor que leva desenvolvido na Coruña, ao longo de, eu creo que é do ano 76, me parece, pero o mesmo podo decir do Facho, que con bastante anterioridade traballou moito a prol da cultura en Galicia, en concreto na Coruña. E, bueno, Florencio Delgado Gurriarán, pois, efectivamente, é un poeta descoñecido, porque nos vamos chamar a tal. Hoxe, de novo, nos traicionou a informática. Eu traí aquí unhas fotos para variar un pouco o escenario e darlle un pouco máis de cromatismo, porque falar, eu fui un docente e estas charlas así tan prolongadas tanto tempo e con pouco dinamismo, polo tanto, podedesme, e vos teño a falta de respeto de tratarvos de ti, pero que podedes interrumpir en calquera momento, facer algo a pregunta que seña, sin ningún tipo de problemas e en confianza absoluta e total. Ben, Florencio, efectivamente, eu xa desde lonxe, este libro ten 22 anos, casi, está esgotado, está en algunhas librerías, edicións do Castro Pechou, aquí, pois, deixou a súa pegada Isaac Díaz Pardo no seu momento, facendo a introdución, e, digamos que pechou, houve dúas edicións, e neste momento está a punto, a piques de sair, a terceira edición, feita por Galaxia, que esta semana pasada fixen as correccións do libro e vai sair a primeiros de febreiro. Quería dicir que Florencio, poeta descoñecido, quen, de algún xeito, aparte, nalgúns tratados literarios dos anos 50, a súa ópera prima, Bebedeira, logo foron 3 máis e un compendio de poemas vertidos ao galego, do inglés e do francés, editado en Argentina no ano 49, moi pouco coñecido, reeditado tamén por Galaxia, con Luis Tobío e Plácido Fernández Castro. E logo, pois, na última etapa da súa vida, das 3 veces que veu aquí a Galicia, a súa terra, desexando sempre o desexo de...
E despois de gastar moito nos bares de por ali, no Tupinamba e tal, de poñer este ano cae, non caeu e quedaron ali atrapados ata a morte do dictador. Nese sentido, Florencio tivo moito interese na última etapa da súa vida de publicar os seus poemas de loita e de combate. Unha das características máis importantes de Florencio é o cambio de circunstancia, o cambio de estro, ou, digamos, de motivación de creación poética en cada momento onde estivo. Primeiramente, foi un poema centrado en Valdeorras. Ui, podo quitar isto, é que con gafas e tal... Vos importa alguén? Se lle importa alguén, o poño, Non o podo sacar, vale. Vale. Vou a facer o que poida. Isto... Preciso algo... aquí hai. Nun primeiro momento foi eso, logo foi unha creación literaria máis centrada, poética, no sociolingüismo entendido como unha ferramenta para reivindicar a cultura e a lingua galega, incluso pois con poemas arriscados, introducindo a xente e, sobre todo, sobre a fala valdeorresa e os topónimos valdeorreses. Esa foi outra tal. Especial debilidade polos castiñeiros, especial debilidade pola natureza, o cromatismo, valdeorrés, fundamentalmente, e tamén un tipo de poesía de amorío, vamos deixalo en amorío, de exaltación da feminidade e, ao mesmo tempo, a bichería. Cando falo da bichería, falo dos paxaros, falo de todo tipo de paxaros, de algúns animais, e, sobre todo, tamén das plantas. É dicir, é unha simbiose naturalista. Ele era moi excursionista, era moi montañeiro, e, de feito, pois, entre os seus pensamentos, despois do golpe de Estado, tivo pensado marchar polas montañas ata Portugal andando. Era un montañeiro consolidado, de feito, traspasar o Caurel polo Prao de Abedul e cair nas chairas de Quiroga ou máis para arriba, era habitual nel. Vou beber porque estou me afogando. Teño tamén unha desas, pero é que vou a tratar de tirar para diante. Este home, a parte despois, o que ocorreu despois, decía que as súas 3 chegadas ao barco, unha das preocupacións fundamentais é dicir, eu sigo sendo republicano, na transición, e no 68. Eu sigo pensando que no seu momento a poesía de combate e os epicedios e esta musa civil foi fundamental en período bélico. Eu quero que se publique. Foi, precisamente, hoxe vin por aí un libro do Soño do Guieiro que foi Isá Díaz Pardo o que editou este libro por mandato expreso del, independientemente que quixeran subvertir de algún xeito na conversión en poeta do viño. Florencio é un poeta do viño circunstancial. Non podemos facer un caldo de Godello, Androlla e Botelo en base a uns poemas de un momento determinado. É, sobre todo, un poeta comprometido, un poeta republicano e un poeta que creo que a Academia tivo moi acaído esta actitude ou esta acción de englobar a concesión do Premio das Letras do ano 22 ao exilio mexicano. É dicir, ten apelido. Florencio, aparte de Agado Gurrián, ten un apelido que é republicano e que é exiliado. E nese sentido é moi importante que non se subvirta a figura de Florencio durante estas xeiras que se leven a cabo adiante. Por outro lado, Florencio é un poeta má de
Made in UNED, é dicir, digo UNED porque se fixo galeguista, logo nacionalista, evidentemente, pero no itinerario ben avanzado, fora do país, fora de Galicia, é dicir, Florencio, ata os 6 anos nace en Córgomo, xoga en clave galega, fala na familia en clave galega, e os labores do pai, que era funcionario de Agricultura, do Ministerio de Agricultura, destínano a diferentes sitios, e vai primeiro a Ourense, logo vai a Palencia, onde fai o bacharelato, vai a Valladolid, onde estudia a carreira, e retorna a Córgomo no ano 28, é dicir, entre 1908-9 e 1928 veu nos veráns a ver a familia, etc., pero é un poeta e é digamos, un home de conciencia gravada a raíz da lectura de textos antigos e, ao mesmo tempo, co descubrimento das Irmandades da Fala no seu momento, das publicacións que levaron a cabo entre elas nós, e que para iso é unha xolla que el quería moito e a tiña ben guardada. Córgomo, cando volveu de Valladolid, no ano 28, estivo 6 anos máis en Córgomo, é dicir, de 6 máis 2, 8 anos, máis os 6 anteriores, estivo 14 anos en Galicia, 14. O resto estivo en Castela, un ano facendo, preparando as oposicións. Para mí foi unha disculpa para ver que pasaba por aí fora, porque nin registradores, nin notarios, non era o del, gustaballe máis outras cousas. Esta chegada a Santiago, a Córgomo é un pobiño, unha aldeiña, unha parroquia, Santa Marta, situado nunha terraza aluvial do Cuaternario, producida polo Sil, cheo de pegadas de extracción mineira romana. Esta extracción mineira romana ainda queda unha terminoloxía local moi interesante na toponimia. Forna, fornalla, balsadal de recollida de auga, fornalla de queimar as pedras de conglomerado mediante o sistema Ruinamontium que explicou moi ben Plinio o Vello, que coballa, coballón, queda incluso algunha pegada máis. Nótanse perfectamente as pegadas, nótanse perfectamente as muradellas e nótase perfectamente o coballón de entrada en Córgomo. É unha aldeiña pequena, el procedía dunha familia máis ou menos abastada, propietaria agraria, puderon facer algunhas carreiras intermedias os seus familiares por ambas ramas, os Delgado e os Gurrerán, é un home con moita ansia de lectura, con moita ansia de saber, con unha deriva importante cara ás linguas en xeral, e o galego en particular, porque el consideraba que era a súa lingua. Estudiou Dereito e nesa época comeza, na posadolescencia, comeza a creación poética nel, con cousiñas ben pequenas, ben xeitosas, algunhas de certa relevancia, de algunha xente que pode, digamos, valorar unha poesía ao xeito das antiguas cantigas de amigo, como pode ser ao Rei Señor, que di ao xeito dos vellos bates: Rei Señor meigo que no agro florido arrolas cantando ao serán durmido, ou doce troveiro. Rei Señor meigo que no agro vizoso arrolas cantando ao serán formoso, ó doce troveiro. Arrolas cantando ao serán durmido que escoita a cantiga do son esvaído, ou doce troveiro. Arrolas cantando ao serán formoso que houve o feitizo do son garimoso, ó doce troveiro. Isto é de 1923, Florencio tiña 20 anos.
valoro moito Xesús Alonso Montero e da orde do que facía naquel momento Carles Riba e Viqueira, que, vamos, danlle bastante valor literario. Logo facía cousas de rapaz, de escribir, gustaballe moito, tunear as revistas, como se dice agora, e poñerlle Terra Nosa, ou, vamos, eu escrutei as revistas que contiña, e a biblioteca, que é moi interesante, as pezas literarias que había ali, desde Curro, Rosalía, vamos, os clásicos galegos, foron debulladas por el e machacadas. E el aí empezou a urdir a posibilidade de coller a pluma ou o elemento caligráfico que tiña a man para empezar a crear a un elemento político. Colocouse nun bufete do Barco de un tal don Segundo Trincao, que botou-lhe uns anos, pois, con pleitos, con historias, entón un pouco cansouse, tiña tempo para ler e tal, empezou a publicar poemas, en principio, de orde xenérico, natureza e tal, que por primeira vez, o primeiro que encontrei, naquel tempo pois non había, cando fixen este libro, nin había Google, nin había, estaban informatizadas as bibliotecas, non sabías onde había libros, nin non había, e Google, por suposto que non había. Algún ordenador por aí si xa funcionaba. Entón, pois, foi un traballo bastante grande atopar a obra de Florencio e as primeiras publicacións, que, de algún xeito, a primeira que encontrei foi no ano 30, no Heraldo Gallego, Heraldo de Galicia. Vamos, coleccións completas non había ningures, e o que si fixen, pois, bueno, algúns aparte das coñecidas bibliotecas interesantes que teñen fondos, ou que naquel momento tiñan fondos, si é verdad que onde atopei os números que non había noutro sitio foi ali en Pollo, nos curas de Pollo. E, bueno, costou moito atopar, xa digo, coleccións completas, na Diputación de Ourense atopei outra, aquí na Coruña tamén algunha, na Penzol de Vigo, e andando de un lado para outro, e, bueno, probablemente, que eu ainda non vi unha colección deste semanario, pero probablemente tiña poesías anteriores a esta primeira que cito eu no libro, casi con toda seguridade. O que pasa que Florencio de seguida, que era un home moi animoso e tirado para diante, pois enseguida apareceu a escribir en A Nosa Terra, xa ligado máis, digamos, inclusivamente dentro do ámbito do galeguismo, e tamén, aparte de escribir estes sitios, noutros sitios da emigración, en Bos Aires escribiu tamén poemas en varias revistas, e tamén fixo algunha incursión na prosa, falando de viño, e xa chega o momento en que, contactando con Otero Pedrallo e a xente do ámbito das Irmandades de Ourense, ponse a carón do Partido Nacionalista Ourensán, republicano ourensán. E, de algún xeito, a primeira aparición formalmente dentro dunha estructura de Irmandade, Valdeorresa, aparece no ano 30 e celebran o Día de Galicia daquel ano, por vez primeira, e que, de algún xeito, anima a estruturar e, de alguna forma, facer que colla corpo a un sentimento galeguista en Valdeorras. O nacemento do Partido Galeguista, o Partido Galeguista é en 1931, e acude a Irmandade Valdeorresa, el concretamente, e non sei por que razón, aparte de mandar el unha adhesión aí ao Partido Galeguista, el non se
non entra a militar como tal ata o ano 33. Non sei, a razón non a podo saber. En ningunha das súas declaracións hai unha interesantísima entrevista de unha historiadora catalana do exilio, Dolores Pla, que lle fai unha entrevista de 160... Sí. A entrevista pódese consultar... Iba a decirlo que está colgada en internet e se pode chegar a ela e lela, que é interesantísima. É dicir, é un itinerario vital con unha desinhibición grandísima a hora de falar de Florencio, axudando moito ao entrevistador e que contén un itinerario vital magnífico. É dicir, é unha entrevista do mellor que teño visto en entrevistas. Hai aquí historiadores presentes, historiadoras, e saben perfectamente o que é facer unha entrevista e cando se axusta e cando é axustada, porque esa entrevista tal. Desgraciadamente esta muller morreu, Dolores Pla, de un accidente doméstico, pero, fixo un libro, precioso sobre o tema dos nenos da Guerra Civil de Morelia, os nenos de Morelia. E esta entrevista que ten esta muller, que lle fixo a Florencio naqueles momentos, é valiosísima. E eu, a xente interesada, recoméndolle que a busque en internet, poñendo Florencio Delgado Gurrerán imaxes, e salen as imaxes xa a primeira plana, que se pode achegar a ela sin ninguna pena. Digo que non hai ningún sitio recollido porque tardou tanto e como mantiña, digamos, desde a trastenda unha actividade e unha tensión política desde, Ramón Otero Pedrallo é o primeiro que lle escribe unha carta felicitando, porque, curiosamente, de xuiz de paz, de xuiz de primeira instancia de Valdeorras, estaba un don Sebastián González Paz, que foi presidente da Academia, residendo aquí en Coruña, estaba de xuiz no barco, e dixo que o que menos lle gustaba da súa poesía era como asinaba. Asinaba corgomófilo, por ser de Córgomo, con K. E entón, algunha vez levouno a chamalo ali e tal, e dicirlo públicamente que, levouse moi ben con don Sebastián. E fixolle louvanzas unha louvanza da súa creación literaria, pero que cambiase rapidamente o nome, que con ese nome non iba a ningún lado. Otero Pedrallo tamén foi un home que o animou moitísimo, e de feito, que a creación da Irmandade, nas primeiras eleccións, estivo polo barco Otero Pedrallo, o tempo xa empezou a participar de forma continua en todos os concentracións que tiña o Partido Galeguista e as asambleas anuais, onde Valdeorras chegaba a ter, na altura de 1934, que, por certo, vou a contar un episodio moi curioso de Alexandre Bóveda e de Castelao, que no seu desterro que sufriron despois dos acontecementos de Asturias, subiron na estación do barco para acompañalos, desde Monforte ata Valdeorras, hasta os confíns galegos, a Bóveda e a este home. E incluso recolleron firmas en Valdeorras, que foi naquel momento, foi un dos compromisos máis importantes nos que se meteron os da Irmandade Galeguista Valdeorresa, que é a recollida de firmas contra a pena de morte, que é un exercicio de ética, de ética persoal moi grande, e que naquel momento, despois do de Asturias, pois debía ser moi duro, co retroceso da República naquel momento, perdendo as eleccións do 33 e quedando sin representación galeguista como diputados galegos. Efectivamente, como xa apuntei, fixo unha incursión madrileña, iba moito ás Cortes polas cartas e polo que contaba, a ver ao crego don Basilio Álvarez as súas arengas ali no Congreso dos Diputados, que era dos radicais que logo se separaron dos dirixentes do Partido Radical,
pero de algún xeito Basilio Álvarez tiñalle así un chamamento especial polo seu procedimento e a metodoloxía política e a súa forma discursiva. Florencio, co paso do tempo, vou meter outro gorriño, que isto está seco de cuidado. Sinto tanto non ter as fotos, me caches na man serena, porque isto así, a pau seco. Chega a outra cara da República e empeza realmente a loita e, digamos, un tipo de poesía combativa contra o caciquismo, que naquel momento en Galicia pois había unha reconversión, a xente da dictadura collera algo de pulo, introducírase en partidos de dereita, facendo entrismo e tratando de pasar desapercibidos, pero vamos, hubo un xiro na República grandísima, como ben se sabe, e chega o 36, chega o golpe de Estado. Florencio, nun primeiro momento, está un pouco a expectativa, a ver se aquelo non dura, e tal, non sei que. Antes falou do libro de Gonzalo Gurriarán, que ganara ese premio no Instituto de Valdeorras, era meu pai, e era íntimo amigo, era coetáneo de Florencio, iban ás festas, iban de moceo, iban a facer excursionismo xuntos, como xa dixen, e o día 15 de xullo, aproximadamente, estaba en Madrid, e veu para cá, e, bueno, chamabanlle Negrín, aparte de ser moreno, pois era médico, estivo na residencia de estudantes, estivo nos laboratorios da residencia, Negrín participou como tribunal na súa tese de doutoramento, e, bueno, tiña ese ardor republicano de un réxime novo despois de pasar unha dictadura, era un home liberal, de talante liberal, e era un home con unha visión bastante europeísta, pero como a de Florencio, nin máis nin menos. E entón, pois, decidiron agacharse, chegado un momento determinado, porque os dous eran significados, aí acababan de ter unha cena republicana, de consolidación do republicanismo en Valdeorras, significaran 30, 40 persoas, acababa de haber unhas grandes manifestacións, o 1 de maio que recorreu toda Valdeorras, estiveran as eleccións do 36, estivo o estatuto, e entón as persoas estaban significadas, e se sabía quen era cada quen nas aldeas e nas vilas, pois moito máis. En este sentido, pois, os dous estiveron un tempo agachado a ver que pasaba. Florencio decidiu iniciar un itinerario de longo percorrido, é dicir, primeiramente estivo agachado, coincidiu incluso con meu pai en algunha casa de familia colateral no Fallao, coincidiron xuntos, como ten testemunhado Florencio nalgunha carta, e, bueno, Florencio colleu o pendín e marchou, primeiro estivo en Ponferrada, logo estivo en Zamora en casa dun irmán, o irmán colleu algo de medo, marchou a casa dun compañeiro falanxista que o agachou na bodega da súa casa en Valladolid, e nese momento, vendo como estaban a situación, en agosto empezaron a matar xente, entre elas xente como Segundo García Núñez, que fixo un poema, un epicedio precioso, editado en un cancioneiro de loita galega, posteriormente, no ano 43, en México, e empezaron a matar xente, galeguista incluso, e Florencio inicia unha estrategia de escape cara a Portugal, dirección Tourén, está un tempo en Porto, dicenlle que é mellor que pasa desapercibido, mellor en Porto, que este ali un tempo, buscou un barco noruegués con tripulación portuguesa e foi debaixo dunha cama ata Bordeos, despois estivo en Francia un tempo. Meu pai, sendo médico, tiña outro tío médico que tiña boa relación co goberno de Burgos,
foi a Burgos a tratar de militarizarse, como outra xente foi o Requeté, e todo o mundo lle dixo que escapase, que o iban pasear, a meu pai. Os que iban ser tíos meus, incluso trataron de arengar aos falanxistas locais para que paseasen a meu pai, e incluso os meus tíos, que logo foron meus tíos, poñan o coche para pasear ao meu pai. Esta é a realidade da Guerra Civil. E, ao final, foi a Burgos, quíxose militarizar para pasar desapercibido, como era cirurxán, en primeira liña de guerra e tal, cruzouse con Vallejo Nájera, que o coñecía, bon páxaro despois, por todo o que fixo, con unha psiquiatría rayante no nazismo, Almudena Grandes ten descrito perfectamente o labor deste pájaro. A última novela de Almudena Grandes. Efectivamente, sí. E, bueno, cruzouse con ele e dice, Gurriarán, no, Gurriarán ni de broma, Gurriarán que vaya vestido de paisano para significarse, nada de militares que pasa desapercibido. E, bueno, pasou a guerra de cirurxán da fronte de Madrid e, como pudo, despois foi sometido a algún procedimento e, bueno, e tivo que desenvolver con un sanatorio posto por el, tirar pa diante, sin pasaporte hasta o ano 50 e abrindo as correspondencia, bueno, estas cousas que pasaron os que estiveron aquí e que de algún xeito, curiosamente, con bastante dignidade. E vou comentar unha anécdota bonita, que escribeulle a miña mãe unha carta dicindo que lle, bueno, mandaralle unhas cartas dicindo, mandándolle o que acontecera en Valdeorras no ano 57 cunha revista que se chamaba el SIL, da Jefatura Provincial do Movimento, e coa falanxe local. Entón, aparece un poema de Florencio aí, en esta revista. Un poema, sin decir quen fai, quen fala, quen o fixo, etcétera, tal, na revista, e dice, señor director de SIL, escribe meu pai, moi señor mío, en la página 2 del número 27 de su publicación, mayo de 1957, aparece una poesía que coincide exactamente con Bebedeira de nuestro poeta Florencio Manuel Delgado Gurriarán. No figura el nombre del autor en dicho número de SIL. Aunque considero que se trata simplemente de un olvido, no tengo más remedio que protestar en nombre del poeta ausente, mi querido primo Florencio, pues tal como se presenta la citada producción poética en su periódico, habría que pensar en un atentado a la propiedad intelectual, en una cobardía o en ambas cosas a la vez. El hecho de hallarse el autor en el extranjero por circunstancias políticas me haría creer en la acción cobarde de no publicar su nombre por este motivo. Si, como supongo, la omisión de SIL no fuese consecuencia de un olvido. Espero de su amabilidad una aclaración en el número próximo y no pongo inconveniente para la publicación de esta carta como origen de la satisfacción que la dirección de SIL nos dará al poeta de Valdeorras y a sus admiradores. Les saluda atentamente. Isto foi un acto de dignidade de protestar pola omisión de Florencio Delgado Gurriarán de un poema. Eran moi amigos e, bueno, e tiña, digamos, que bastante significado unha acción de ese tipo. Estaba falando en que o itinerario primeiro de Florencio de fuxida foi cara Francia. Levou un tempo asentado en varios sitios ata que pasou a Cataluña. Estuvo na fronte do Ebro, estivo en un servicio de información chamado periférico de un interés moi relevante. Trataron, primeiro, eu diría que en Cataluña Florencio asume responsabilidades dentro do que é a executiva do Partido Galeguista. Nese momento chegou a ser secretario de propaganda do Partido Galeguista, estaba encadrado dentro dun batallón destes de información periférico
que, vendo o declinar da batalla do Ebro e como iba o desenvolvemento do conflito bélico, e que se estaba perdendo terreno ás portas, Florencio chegou a propoñer por coñecedor do itinerario que el fixera no seu día, da xente que estaba en perigo real en Valdeorras, sacalos en Valdeorras en Galicia, en xeral, nas montes, digamos, dixen Valdeorras por ser a zona montañosa e onde máis xente se podía agachar sin ningún problema. Directamente sacalos a Portugal e evacualos e incorporalos á fronte como fixera el. Nese momento, e vendo esta situación, vendo o que estaba a acontecer, trataron de organizarse este batallón, onde estaba coñecidos galeguistas, coñecidos poetas, era unha especie de batallón de intelectuais, onde estaba Ernesto Guerra da Cal, que é un home ben coñecido, Ramón de Valenzuela, tamén estaba nese batallón de información periférica e de servicios especiais, e toda esta xente pudo, nun primeiro momento, obter un pasaporte do goberno republicano e poder pasar a Francia. Ao final, decidiron poñer en coordinación as sociedades confederadas, que era xente que solidariamente viña apoiando con materiais sanitarios, de roupa, alimentación, etc., a República e aos galegos en particular. Foi estas sociedades hispano-confederadas onde Castelao e Luis Soto foron en agosto do 38 a levar a cabo un itinerario de mitines para recadar cartos en axuda da República. Foi esta e foi a Sociedade Galega Antifeixista que derivaba destas sociedades hispano-confederadas, que estaba como secretario Mosteiro, que xa estivera na batalla do Ebro uns meses antes, e que, de algún xeito, promoveron accións coordenadas, entre outras cousas, para fletar o barco Ipanema, que foi onde 998 persoas se trasladaron a Veracruz e onde unha boa parte deles eran galegos e fundamentalmente do Partido Galeguista. Eu penso que en gran medida ese viaxe do Ipanema, o mismo que do Sinalla, o mismo que do Mesic, que de algún xeito colaboraron estas sociedades de axuda aos galegos solidarias, aunaron esforzos e aí Florencio creo que xogou un papel fundamental como integrador e intentar accións asuntivas de todo tipo de forzas políticas que non aconteceron en outros territorios. E aí crearon, digamos, unhas instancias unitarias onde socialistas, galeguistas de todo corte, republicanos de todo corte, crearon unha serie de instancias que posibilitaron que eses galegos promovesen instancias asociativas de relevancia e asociacións culturais tamén de certa entidade. Vou volver atrás e vou a insistir, de alguna maneira, no labor literario de Florencio utilizando a poesía como ferramenta de loita. Esta foi unha das características máis importantes de Florencio, de circunstancia, como era a cuestión bélica naquel momento, onde Florencio, na revista Nueva Galicia, publicou unha serie de poemas de combate, entre eles directamente enfocados a Franco. Desde Franco Franquiño Pequerechiño, que non teño tempo de ler estrofas deste magnífico poema da francofobia, Franco Franquiño, e bueno, eu faría tal. E logo, non quería deixar pasar nesta primeira parte desta intervención tan seguida, tan rápida e tan tediosa, de decir que, de algún xeito, é dicir, logo Gonzalo Gurriarán, que xa foi citado aquí, o libro este de Peña Trevinca, que hai 9 números editados, que é un episodio
moi raro, non? Naquel tempo, crear a marxe da oficialidade un club de montañeiros, unha federación galega de montañismo e de esquí, un equipo de participantes en campeonatos de España, uns campeonatos onde participan mulleres, onde o 25% dos primeiros asociados son mulleres, onde non teñen ningún tipo de filiación política e onde Gonzalo Gurriarán apártase das directivas porque non podía ser membro de directiva porque estaba máis ou menos controlado e seguramente que estaba, que non o puden eu de alguna forma contrastar, seguramente estaba, non podía pertenecer a unha directiva de un club independente como era o caso de Trevinca. Pois nesta revista, non falo só por falar de Gonzalo Gurriarán, é o primeiro poema publicado en Galicia de Florencio, no país, en Galicia, é Boca Ribeira Valdeorresa, un poema en galego que resulta ben curioso. E nestas revistas, nestas 9 revistas, hai xolliñas, como por exemplo, un artigo de don Ramón Otero Pedrallo, íntimo amigo do poeta Delgado Gurriarán, Cumbres en el Horizonte, en galego no ano 49. Este libro, en un prólogo que lle fixen, empeza con este cacho de poema. A pena Trevinca tense por millor moza que as outras, e falle tolos acenos de burras montañas todas. E remata con outra, dicindo do barco os esquiadores as serras civilizaron, as encostas de Trevinca xa saben o que é o slalom, mais a neve, outrora virxe, co seu riscar esforciaron. Con isto remato a primeira parte e, despois destes 3/4 de hora, procedemos a un debate se há lugar. Moitas grazas. Esa última parte que me parece que te esqueciste algo tamén de Galeusca, de citar a Galeusca. Pero é que non cheguei a Galeusca, que foi no 45. Farei no cancioneiro de loita galega por referencias, pero solo referencias transversais. Sí, chegaremos a Galeusca e ao Consello de Galiza tamén. Eu teño unha pregunta. Veña. Mencionabas, no meu descoñecemento, tal, que de alguna maneira se lle encasillou como o poeta do viño, o poeta da natureza. Crees que hai como certa, intencionalidade en ocultar esa outra parte del poeta político e social? Probablemente seña así, é dicir, só unha faciana da súa creación literaria quedase un pouco coxa. De feito, indo xa a segunda parte, tive un conflito moi grande ca Casa Real, porque o seu poema Ranae ad Solem, que vai no Soño do Guieiro, pois é un poema antimonárquico, e un dos seus introductores en Galicia, Pepe Galloso, que é moi curioso, é dicir, era un home da Irmandade Galeguista de Portela, eran 3 irmáns que eran do Partido Galeguista, este home meteuse no requeté tamén para salvar o pelexo. O requeté era, digamos, teria que entrar agora no decreto de unificación o que era a falanxe. O requeté, digamos que era un batallón de recollida de adeptos no que era moito máis suaves e menos violentos que era a propia falanxe en si mesmo. E entón, podían pasar desapercibidos, e este home, por exemplo, salvou o pelexo. Hai un Roxelio Rodríguez de Bretaña, que foi presidente da Irmandade Galeguista de México, chamábanlle o Requeté, precisamente porque desde o Requeté pasouse ao goberno da República. Ben, dito isto, Pepe Galloso acabou de coronel auditor, porque era estudante de Dereito, foi alférez provisional durante a guerra, militarizado, e logo fixo a carreira militar e acabou de auditor do corpo xurídico do Exército. E este foi o home que o meteu e o introduciu na segunda viaxe, no ano 76, cando el quixo revitalizar, entre outros labores da súa estancia aquí, ao Partido Galeguista Vello, tendendo pontes co que había aquí,
bueno, non lograron nada. Ao final, o Partido Galeguista quedou disolvido e non foi a nada. E este home, a este home, en concreto, que foi o que promoveu Cantarenas, estando de presidente do Instituto de Estudos Valdeorreses, que logo pegou un xiro grandísimo, o Instituto de Estudos Valdeorreses, en relación ao cuarto centenario do barco de Valdeorras que se fixo en 1978, creouse esta institución, o Instituto de Estudos Valdeorreses, que Florencio díxolle a este home que lle puxexa Estudos Valdeorreses, que non chegou a término. Pero o Instituto de Valdeorreses, cando estivo este señor, Pepe Galloso, introduciu a Florencio en Valdeorras, en Galicia, de alguna forma axudaron en gran medida a que fose membro correspondente da Academia tanto Piñeiro como o Gando de Ourense e, bueno, o de Pescanova, Paz Andrade, Valentín Paz Andrade, grazas, Valentín Paz Andrade, que estaba casado en Valdeorras, que foron eles dous e Lauro Olmo dos primeiros membros de mérito do Instituto de Estudos Valdeorreses. Os 2 anos fixeron unha xugarreta, botárono fora e de poñer en valor e facer visible a Florencio, ao exilio, quizás a convivencia entre os que marcharon e os que estaban aquí e os que quedaron aquí. Florencio non facía máis que reclamar que eu Cantarenas moi ben, pero eu quero que a xente sepa os poemas de combate, que a xente quera os poemas de combate, e pumba, pumba, pumba. E este home, pois, chegou a escribirlle a Fernández del Campo, que era xefe da casa militar do monarca, para ver que lle parecía aquelo. E, bueno, o home o Sabino saliu por onde quixo, pero escribiuse con el para pedirlle casi permiso, que Isadia Pardo publicara aquelo. E ao final, bueno, publicou no casi ao final, casi morrendo xa este home. E foi interesante, foi unha aventura interesante esta tenacidade militante de Florencio que se soupese todo, non só unha parte. Ben a colación con isto, non? Eu creo que o Instituto de Estudos Valdeorreses, eu recordo perfectamente como de falar desta xente, falar de Manuel Barcarci, que era outro poeta galego que morreu no ano 32, da lau de onde é, da lau de Valencia, de San Miguel de Outeiro, e, bueno, foi moi interesante aqueles 2 anos, porque despois pasaron e tal, e non tuvemos máis que tumbos de San Pedro de Montes, de Sanabria, de tal e cual, e nos quedamos, como estudamos nós a historia. O amigo Isidro. Sí, bueno, na Guerra da Independencia. Eu estudei a historia hasta a Guerra da Independencia. No 19 non sabía nin que houberse unha primeira república, nin que houbera tal, e se quedaron na Guerra da Independencia. Entón, Rodríguez de Padrón e todos estes aí. Xente moi maior, leva eso. Bueno, maior será... Con esa historia nos metemos. Hai unha que é a historiografía dos 90 un pouco, non? Que logo desarrollou o Instituto de Valdeorreses, pero non estamos nunha época moi diferente. A hora de contar a historia de Florencio, veremos que pasa este ano, non? Eu si che conto... A hora de comunicarla, pues conta. Quero dicir que si che conto como fixemos membro de mérito a Santiago Álvarez, eu, presentei a Santiago Álvarez para ser membro de mérito, precisamente porque era unha das persoas que máis tiñan escrito de Valdeorras, e non só de Valdeorras, e da guerrilla, e de tal, sino que escribira biografía de Negrín, biografía de Osorio Fernández Tafal, bueno, que nada, que a ver quen era ese que escribira e tal e cual, e bueno, é dicir, armouse unha boa, levamos a Alonso Montero que fixo aí unha entradilla, e ao final nomearon, pero bueno, que aquelo era terrible. Quizás haxa incluso un precedente, eu poño así como unha cuestión, non? E é que é curioso que os libros de Florencio Delgado, salvo
Galicia infinda, que é un libro, digamos, poético, sexan editados, incluso a túa biografía, Cancionero de loita galega, que é unha recopilación po editorial O Castro, que era unha editorial republicana, democrática e nacionalista, e non por editorial Galaxia. É dicir, que a fin de contas era Piñeiro, a cultura, e non comprometerse cos problemas máis directos que había no país en aquel momento, non? É dicir, o digo porque este libro está no Castro, O soño de Guieiro está no Castro, Cancionero de loita galega está no Castro, a reedición de Nueva Galicia, órgano onde colabora Florencio Delgado, tamén está no Castro, en fin, e Galaxia que non publicou nada de Florencio Delgado, salvo Galicia infinda, que, bueno... Bueno, naquel momento non podía, quero dicir, no momento de Galicia infinda, no ano 63... Pero que dicirou que posteriormente non volveu a editar nada, non? E outra cuestión é que é curioso de Florencio, porque no período que estás falando, que é o da Guerra Civil, a maioría dos poemas que edita, bueno, que publica, os publica Nueva Galicia, que é un órgano do Partido Comunista. É dicir, e non os edita en Nova Galiza, que é un órgano do Partido Galeguista, non? E a amizade aí con Santiago Álvarez que sea... Sí, vamos a ver, aí claro que é importante, é dicir, Valdeorreses como Domingo Mateo, como o propio tal, Inocencio Ferrer, é dicir, fan unha especie de piña xa en Cataluña, é interesante, pois Nova Galiza, é dicir, Florencio non estaba cando estaba en Francia, foi no tránsito, empezou a publicar en xuño do 38, el chegara en xaneiro do 38, empezou a publicar aí, e bueno, efectivamente, Nova Galiza xa estaba en marcha desde tempo atrás. E bueno, foi a oportunidade de Florencio, estes poemas de francofobia, editounos en Nova Galicia, e bueno, e tal. Pero, volvendo un pouco ao do Instituto, é dicir, bueno, fixo, eu creo que claramente o Instituto de Historia de Valdeorreses foi unha palanca política da dereita, e entón o que fixo foi, pois, bloquear determinadas, no seu momento. Cambiou algo en un momento determinado, ao principio do 21, pero, bueno, logo eu creo que houve outra recesión nese momento, pero é unha opinión persoal e eu a mostro aquí sin ningún tipo de opacidades. Ben, sí. Crees que é unha figura molesta ainda Florencio en Valdeorras? En algunhas partes de Valdeorras? Eu creo que está moi dulcificada, é dicir, a figura de Florencio, é dicir, aquí hai un background de Florencio, das letras de Florencio, que, bueno, hai un pouco de intoxicación, vexas entre aspas, e probablemente, efectivamente, bueno, xa o dixen ao principio, eu creo que é moi acaído o tema de ligalo ao exilio mexicano. Florencio, independentemente de que, eu recordo unha anécdota, é dicir, eu fun a esperar a Florencio no ano 68 con meu pai, e Florencio chorou chegando a Córgomo e díxolle: Gonzalo, vasme ter que dar unha hostia que estou chorando como un meniño. E chegamos á plazuela de Córgomo, aparcou meu pai era médico de Córgomo, eu coñecía todo Dios e enseguida fixo unha relación causa. E a xente miraba desde as esquinas da plazuela e non daba cara e marchaba, recollíase para atrás. Eso durou moitos anos. Houve unha iniciativa con Anxo Baranga, que creo que coñecedes, e pintaronlle a casa e tal, organizou socialmente, eu diría que Anxo Baranga casi podíase nomear secretario do Club de Fans de Florencio Delgado Gurriarán en Córgomo, Valdeorras e Barcelona, que tamén o espallou ali. Fixeron... Tamén estuve aquí na Coruña. Sí, bueno, en Ourense e tal, bueno, quero che dicir que Anxo Baranga, o labor que fixo de concienciación e de dar a coñecer a Florencio
a montar obras de teatro en torno á figura de Florencio, que se vía digamos, un que facer moi ligado a Florencio e ao pobo de Córgomo. Enseguida, lle puxeron a proa, fixeronlle falcatruadas na súa casa e tal, é dicir que ainda existe, por un lado, o medo, e por outro revanchismo, é que é curioso, pasado tanto tempo. Tamén é verdade que as sociedades limitadas das parroquias pequenas danse máis a esa confrontación tan directa, que probablemente en outros sitios non se perciba tanto. Ora, Florencio, efectivamente, hai que dar a coñecer, entendo, e o meu labor, desde que fixen isto hai 22 anos, porque ahora todo o mundo escribe de Florencio, dá conferencias sobre Florencio, monta podcast sobre Florencio, papers sobre Florencio, a mí que me teñen... No, bueno, no, vamos a ver, unha charla é unha charla, pero claro, a mí eu digo, mira, fálame en un idioma que eu controlo o que me dices, porque eu non sei que é un podcast, eu non sei que é un paper, e nese sentido, pois serei ignorante, pero tampouco teño WhatsApp e non pasa nada, pero bueno... quero dicir con isto que sí, que Florencio hai que poñelo no seu xusto término. E este labor que empezo aquí, desinteresado completamente, porque, bueno, eu traceime un itinerario desde hai moito tempo de poñer este home no mapa, cando solo, de forma parcial, pois, a parte dos tratadistas, pois Alonso Montero fixe un traballo interesante desde a aparecer Florencio e os seus libros nunha exposición no ano 63 no Ciclo das Artes de Lugo, por poñer un exemplo, ou elexir o poema Romanzo de Autonía como un dos 100 mellores poemas de Galicia de toda a vida, no ámbito literario. E a partir de aí, a reedición do cancioneiro de loita galega, a facer outro tipo de accións relacionadas con el, como volver a sacar un libro que iba a sair no ano 36, promovido por Filgueira Valverde, unha antoloxía comentada, digamos, encargada polo Seminario de Estudos Galegos, dos poetas modernos e dos poetas antigos, que non pudo salir pola Guerra Civil e que Alonso Montero sacou a luz no ano 2007, despois de escribir este libro, e entre outras cousas entereime que o poema Rumba, que eu pensei que tiña que ver con ese filocentroamericanismo que tiña Florencio, da negritude entendida, ben entendida, e, digamos, dos ritmos mexicanos en todo o seu amplio espectro, desde o danzón veracruzano ao son e a rumba, e o poema Rumba eu o tiña catalogado en Saudade no número 5, e cando vexo o poema Rumba no ano 36, e, bueno, é un libro que eu recomendo, hai 3 folios de Florencio acerca da súa obra e da recomenda que fai de determinados poemas que quere que sexan publicados, e o primeiro que quere é Rumba, e eu quedei alucinado, porque é un poema que alucinas, pero bueno, e aparte deso, cataloga a súa obra e de algún xeito trata de penetrar digamos, nos contidos da súa poesía e tal, un libro moi interesante, editado en 2007 pola Diputación de Pontevedra, que creo que debe estar ao alcance de calquera. Bueno, seguimos. Hai algunha pregunta? Eu teño máis, pero non quero monopolizar aquí. Mira que xenerosa. Ti dalle, mentre non haxa... A mí sí que máis en ámbito que sei como foi o proceso de investigación que fixeches, porque entendo, claro, ti coñeciches personalmente, pero non chegaches a entrevistalo para o libro. Non. Eu estivo 2 veces na miña casa, as 3 veces que estivo aquí, estiven con el, falei fundamentalmente cos seus descendentes, convivín, fun 6 veces a México, falei cos seus fillos, fixen entrevistas interesantes, entrevistei os 3 últimos exiliados, a Elixio Rodríguez, o de Matade o Mañán, moi interesante, me presentou o libro Dolores Plá e Elixio Rodríguez no Ateneo de México, no ano 2001, a parte da familia, falei ca súa viúva, que vive, 96 anos, ten Celia, vive, pero bueno, está maliña, e todos os seus fillos, e logo as súas sobrinhas, que conviviron con el en gran medida convivencia doméstica, e as entrevistei, e pedinlle tamén que me escribisen
cousas sobre a impresión que lle causou Florencio, non? E unha das cousas que máis me chamou a atención foi unha viaxe a Toledo, a ver o enterro do conde Orgaz do Greco, que quedou pasmao como can de presa e que de repente botou a chorar diante do cadro. É dicir, que é un home moi sensible, que eu tamén o percibín. En canto a humanidade, eu podo facer un cadro do meu impacto, de velo, de estar con el e tal. A mí pareceume un home super agradable, de trato correcto, moi alegre, moi simpático, pois tamén estaba emocionado por estar na terra de novo, que era unha carga de emotividade, si queres. Pero si é certo que eu tive moitas discusións, eu formaba parte de algunha organización política naquele momento, marxista, e el tiña un toque moi agudizado de antimarxismo. Naquel momento, estou falando do ano 76, que é cando o puden abordar por vez primeira na miña casa, lle fixen un xantar e estuvemos debatindo do todo e da nada, claro. Escribímonos logo tamén, mantivemos relación epistolar. E, bueno, un home moi afable, un home cultísimo, un home preocupado por las linguas, un home preocupado... A min unha das cousas que máis me chamou a atención deste home, desde o ano 48, e o ten escrito en varios sitios, dice, como se quede o galego na literatura nada máis, non pervive. É dicir, si, bueno, eso vese claramente en Vieiros, por poñer un exemplo, si temos que falar de ciencia, por que non en galego? Si temos que falar en dereito, por que non en galego? Si temos que falar en economía, por que non en galego? Si temos que falar de técnicas, por que non en galego? É dicir, que era un home, e logo, unha preocupación polo tema lingüístico fora do normal. É dicir, se me queredes de codirector en Guieiros, vamos a unificar a lingua, e que non que cada un escriba como quera escribir, senón, imos establecer uns criterios básicos e que non escriba cada pai ou cada un do seu pai e da súa nai. E era unha fixación a que tiña co tema lingüística. E é curioso, mira isto que pon aquí, dice, o castrapo, non o castelán fermosa lingua, é a gafura dos dous idiomas, tanto do noso como do oficial, o castrapo. O castrapo é o galego e o castelán entreveirados, enlixados e botados a perder mutuamente. O castrapo é o complexo de inferioridade dos nosos aldeáns manifestado verbalmente. Naturalmente, eles non teñen a culpa, xa que este tena o método do ensino do castelán nas escolas. Ti sábelo mellor que a min. O castrapo é a morte do galego e a desfeita do castelán. Cicais, sexa o xermolo dunha nova lingua detrítica, semellante á linguaxe pocha dos mexicanos que viven nos Estados Unidos, e abonda. Outra. Paréceme ben o emprego do plural valdeorrés en ois, pantalois, millóis, tal. Tan enxebre é que tanto se achega a variante portuguesa da nosa fala común luso-galaica brasileira. Penso, como Carballo Calero, Paz Andrade, Rodríguez Lapa e moitos máis, que a salvación do galego como lingua de cultura está no achegamento de variantes irmáns xa cultivadas, sen perder, non faltaba máis, a nosa enxebreza. Debemos aspirar a unha universalidade aproveitando o ensino do portugués e do brasileiro, cultivados e oficiais, mas nós temos tamén moito que darlle a fala. Isto é o que decía Florencio nas súas cartas. Hai unha cousa do antimarxismo que quizás nótese nos últimos poemas do Sono do Guieiro, na parte de poemas, poemiñas e tal, nótase bastante ese cambio de respeto aos poemas da guerra, é dicir, donde esas loas a la Unión Soviética, sí, bueno, a fouce o martelo. Sí, no, bueno, vamos a ver, aquel poema referido aos avións, os catiuscas famosos, eu creo que foi o abandono de todas as potencias democráticas occidentais, é dicir, que os deixaron mangaos pero completamente, tanto no principio, no durante, no despois, en todos os aspectos. Non ten que ver
como di Alonso, o modo de ver, moi comedidamente, creo que non ten nada que ver coa viaxe de Castelao a Rusia, nin con de Marcelino Pascua como embaixador na Unión Soviética, nin, bueno, daquel momento fixo un ensalzamento porque chegaban a axuda internacional, era aquelo, o que había, eran as brigadas internacionais e eran os avións catiuscas que acababan de chegar para darlle sebo nas canelas aos italianos en Guadalajara, que así fixeron. Pero claro, era o que había daquela. E, bueno, é que eu creo que Florencio, por cuestións tácticas e de circunstancia, creo que se achegou moitísimo, e ten que ver moito os valdeorreses que había no quinto corpo do exército de Lister, fundamentalmente, tivo un achegamento moi grande e cuestións ideolóxicas a un lado fixeron un unitarismo. Incluso hubo xente como Pla que os tildou de comunistas, a Florencio incluído. E, bueno, e a Castelao, por suposto, que Pla con Castelao deulle tamén. Pero eu creo que foi de circunstancia. Home, o Partido Galeguista era un partido de cadros, no seu momento, era un partido caracterizado como pequeno burgués, no seu momento, pero que fixeron un papel, eu creo que moi importante, e de feito, unha vez que se dividiu na dereita galeguista por un lado e o Partido Galeguista, digamos, que apoiou a Fronte Popular, eu creo que foi moi interesante o labor unitario que fixeron e que logo perviviu, é dicir, que aquilo non é fácil manter unha estrutura unitaria como tuveron con Padroado da Cultura Galega, vieiros desde o propio patronato hasta 62, 63. E a ruptura ven un pouco pola, a meu modo de ver, pola infiltración do comunismo, da internacional naquel momento que en Argentina colleran, despois da morte de Picallo no 64, introducíranse, colleran as sociedades, a Federación de Sociedades Galegas, e, bueno, dominaban o Consello de Galiza, e en México, pois, Soto, Velo e tal, que non tardou moito en desembocar na UPG, no seu momento, no 64. E en Vieiros, é dicir, é que hai un punto de inflexión, o primeiro número sale no 59, o segundo sale no 62, e aí é o último ano que está el. Na seguinte, eu teño algunha publicación del que non publicou, hai aquí unha concretamente que está no apéndice dicindo obra non escrita, que apuntamentos do Corpe no apéndice 3, obra inédita, páxina 381. Era para Vieiros, apuntamentos de galego. E logo hai outro do Corpo, tamén, o Corpo, que tampouco é incluso el conserva, porque pasaban por el para correxir, para unificar e tal, pasaban por el. E hai algún do Faro de Vigo, do primeiro, de Álvaro Cunqueiro, un escrito de Álvaro Cunqueiro, que non se publicou no número 3 de Vieiros, e outro de Otero Pedrallo, que é unha pequena biografía do pintor de Santiago que morreu no 59, en Vigo, como se chama? Perdón, este pintor de Santiago, ai, Dios mío, que naceu en Pontecesures, Maside, gracias, Quique, gracias, Maside, de Xulio Maside, unha pequena biografía, e as tiña ali con correccións e tal, e non se publicaron, e dous del, un de Cunqueiro e outro deste home. Bueno, son episodios que se suceden, e aí entra tamén o tema de Galaxia e das letras galegas, da celebración, porque ese primeiro ano do 63, a Irmandade, que sempre foi xunta, e o Padroado, que sempre foi xunta, fan celebracións separadas, non? E aí empeza o conflito tamén en Bos Aires, pero, bueno, simplemente este é unha hipótese que estou aquí... Poliédrico Soto. Sí, Poliédrico Soto, que tamén tiña un carácter Soto, debía ter un carácter de cuidado, e quería mangonear, vamos, ao meu modo de ver, quería mangonear casi todo. De todas formas, tamén hai unha cousa curiosa deste home,
e como evoluciona, que ti podrás explicarlo ben ou mellor, dicir, dende o Partido Nacionalista Republicano Galego de Otero Pedrallo e Risco, non? Dicir, ao Partido Galeguista de Castelao, non? Dicir, dunhas ideas máis conservadoras que, ao final, romperon ca República, non? A ser un defensor firme da República e implicarse directamente, non? Xa, eu creo que, bueno, hai que diferenciar diferentes, hai que diferenciar estratos que non corresponden a unidade dentro do, bueno, o primeiro, o Partido Nacionalista Republicano Ourense é unha primeira iniciativa que xurde, fúndese cando o Partido Galeguista colle marcha, e eu creo que o máis claro de todo, o máis é a da Fronte Popular do 36, onde hai xente do Partido Galeguista, por exemplo, en Valdeorras, todo o mundo, quitando un xornalista que había ali, que se afirmaba Xan das Cousas, que incluso hai un panfleto da dereita galeguista de Valdeorras, naquel momento. Pero toda a xente do Partido Galeguista, é que ali, en Valdeorras, nos anos 30, estaban moi acostumbrados a potenciar o asociacionismo, tanto cultural de ideoloxía básica, de amplio espectro. Estaban acostumbrados a traballar Santiago Álvarez, Florencio, o que citei antes, Mateo, Inocencio Ferrer e tal, e estaban moi afeitos a traballar, é dicir, foi unha especie casi como aquela fronte amplia de León Blum en Francia naquel momento, que todas as forzas unificaron nunha fronte, digamos, como era aquela que estaba naquel momento nacendo. E creo que eso é o xermolo do que logo aconteceu en Cataluña, logo aconteceu en Francia e logo aconteceu no Ipanema, que ademais tivo unha avería ali en Martinica, estiveron uns días ali danzando, bailando e bebendo ron, supoño, e logo en Veracruz, outro tempo, e logo xa retornaron ali. E logo xa na capital, pois, hasta lograron cartos do propio Cantinflas para os galegos. Nas veladas estas que facían ao aire libre, recadaron cartos. Esa é unha información do periódico que se publicaba no Ipanema durante a viaxe? Sí, sei que existiu e cheguei a ver algunha das anotacións que había, pero só hai un número, non sei como non fixeron isto. Noutros barcos, no Mexic, por exemplo, hai un libro feito sobre o que se fixo no Ipanema, pero non foi máis alá, non trascendeu a unha publicación. Por si o mellor houbera publicado el algo ali ou que... É que creo que non, chegou, era unha especie de diario, eu, vamos, vino, e era unha especie de diario. Sí, eran unhas follas soltas, era unha especie de folla, pois, hoxe chegamos a tal, lanzaron unha botella ao pasar por Fisterra, por ali, lanzaron unha botella con o himno galego dentro, cantaron e tal. A derrota é fastidiada e en unhas circunstancias de antepoñer a dictadura e o que caeu aquí durante tanto tempo, deberon pasar moi mal, sobre todo nos primeiros tempos de adaptación, agardando que as forzas democráticas europeas fixeran outra cousa con respecto a España e non foi por aí, o vieiro non foi por aí. Pero bueno, pois nada, encantado. Bueno, dicir dúas cousas, dicir, esta palestra, sabichedes que rematou no barco, non? Entón queda a segunda parte que, bueno, temos que mirar a ver cando se podemos facela, non? Dentro da programación, quizás do primeiro de esta, vez se metemos nun día cando este home regrese de Canadá. Temos que buscar a data que coincida, non? E segunda, dicir que, bueno, o libro este me parece un libro quen quera coñecer a fondo a vida, a obra e o home, Florencio Delgado Gurriarán, me parece un libro que é fundamental. Acaba de decir Ricardo que se vai volver a reeditar, pois o que lle interese terá que estar atento á reedición na editorial Galaxia. E nada máis.
Moitas grazas por a vosa parte.